Más de uno Monforte. Manola Porto, Onda Cero. Lexíslase para concellos pequenos ou non? Vostedes que pensan? Hai formacións políticas nos territorios máis rurais de menos poboación que pensan que non, e por elo piden que sexan tidos en conta. Prepárase unha nova lei na Xunta de Galicia para as administracións e piden que quede reflectido este feito nesa nova legislación. É unha petición que fan, por exemplo, dende Caurel Vivo. Óscar Carrete é o voceiro desta formación política e temos a outra banda do teléfono. Hola, Óscar, moi bo día. Hola, moi bo día. Contanos un pouco que votades de menos ato de agora e que pedides que se corrixa nesa lei que se prepara. Ben, pois nós nesta lei, aproveitando, pois como ben diz que se está a debatir o antiproxecto de lei da lei da administración local, queremos que se deixe reflectido nesa mesma lei que se priorice nas inversións e que se priorice nos servicios, cando hai que cubrir servicios, a concellos como o noso, como Courel, porque entendemos que está máis alonxado, son concellos que están alonxados das cidades, e queremos que o recoñezan cunha lei, que a lei de montaña, que o poden incluir priorizando concellos de montaña, xa o fan outras comunidades autónomas, por exemplo, Cataluña, onde priorizan, pois, se hai que repartir, imaginadevos, ten que quedar un centro de saúde sin médico un día, pois, é mellor que quede un centro de saúde preto a un hospital comarcal que quede un centro de saúde onde o cidadán vai ter ese servicio a unha hora do seu domicilio. Entón, queremos que por xustiza social vámoslo levar ao seguinte pleno na Corporación Municipal. Falas do ámbito sanitario, pero bueno, habería moitos máis exemplos. Vos en concreto pedides que nesa nova lei se garantice, por exemplo, financiación. Evidentemente hai menos poboación neses concellos, non teñen tantos recursos para poder manter, por exemplo, no Caurel, só manter limpos os sendeiros xa sería un custo económico inconcebible para un concello desas características, por poñer un pequeno exemplo. Sí, efectivamente, eso incluye, pois, como ben diz, para limpar sendeiros, para facer obras, para servicios sociais, para atención domiciliar a servicios sociais. As rutas son máis largas, entón o traballador, obviamente, si non vai facer a mesma xornada no Courel, onde ten máis kilómetros e máis dispersión, que a pode facer en Monforte ou en Lugo. Entón, para cubrir eses servicios, pedimos a Xunta que doten neste caso os concellos de montaña en vez de como ata agora que fomos maltratados a hora de quitarnos servicios e demás, pois que empecen a dar marcha atrás nese sentido e que se empece a priorizar a estas zonas. Antes referíaste ao ámbito sanitario, non é o mesmo que quedesen médicos o centro de saúde de Folgoso, que non debe quedar sin médicos ningún, pero bueno, en Bóveda, en Pantón, no Sabiñao, na Pobra Brullón, como que teñen máis preto o hospital comarcal de Monforte, quedar arriba no Caurel, aparte de a dispersión xeográfica das propias parroquias do Caurel, a distancia tamén tampouco é a mesma, por lo que neste caso priorizar eses servizos en detrimento mellor de outros, pois é unha das cousas das que reclamades. Garantir financiación, garantir servizos, axudas ao emprendemento, protección do territorio e apoio tamén ao turismo de montaña. O das axudas ao emprendemento, que dun tempo a esta parte como que se están visibilizando máis, non chegan a territorios como este? Non, vamos a ver, o emprendemento que fai o bono, por exemplo, do autónomo que tiñan a Xunta e demás, faino igual a un concello, como diste, no Corgo, un concello pequeno que pode ser cerca dunha cidade, ou Tomiño, ao lado de Vigo, además, que poden chegar ao Courel. É dicir, non hai ningunha ventaxa fiscal por manter, que estamos mantendo un patrimonio natural de todos, e non se está repercutindo, digamos, na creación de emprego, nin do asentamento de xente moza. Entón, bueno, pois esta lei sería un primeiro paso para afianzar servicios como en zonas de montaña, como poden ser todos estes que falamos. Está claro que se queremos manter vivo o rural, que siga vivindo a xente nas nosas aldeas e nas nosas parroquias, hai que darlle servizos en igualdade de condicións aos núcleos máis grandes para que se manteña vida nelo. E iso un pouco o que reclamades se teña en conta agora que se está elaborando esa lei da administración local que prepara a Xunta de Galicia. Vos sodes formacións independientes, non tedes representación no Parlamento galego, como ides facer chegar as vosas inquedanzas para que sexan tidas en conta?
conta? Ben, vamos a ver, nós dende sempre, cando se trata de solicitar algo para os nosos territorios, entendemos que queden xente con sentido común en todas as formacións, e nunhas máis que outras, e que esas formacións sean conscientes, porque eu se pido algo para zonas de montaña, a zona de montaña non é só o Folgoso do Courel, pois a zona de Maceda, Ourense, os Ancares, toda esa zona, todo o macizo oriental, debería se ter en conta. Entón, bueno, entendo que non só as formacións de Interior Galego Vivo ou Courel Vivo neste caso entenden a realidade, consideramos que os políticos tamén son conscientes, o resto das formacións políticas que teñen representación na Xunta, pois que son conscientes da realidade, de que a realidade é que se non se toman medidas, o macizo oriental vacíase, estáse vaciando en pasos axigantados. Entón, ou queremos facer verborrea para que obter votos únicamente en cidades, ou queremos manter realmente viva a nosa montaña. Entón, aí os políticos de todas as cores terán que postularse. Bueno, Interior Galego Vivo, digamos que é o paraguas que acolle a todas as agrupacións independentes que hai en diversos puntos de Galicia, sobre todo iso no macizo central, e por aquí, por esta zona, está Courel Vivo, está Gorma Sober, está aquí Esperta Monforte, bueno, están tamén independentes por Chantada. As formacións independentes que hai en diversos puntos de Galicia están agrupadas en Interior Galego Vivo, pero, decía eu, non hai representación onde se lexirla, onde se organizan as leis, onde se preparan, onde se modifican. Vos, neste caso, presentades a moción no Concello do Courel co ánimo de que se aprobe por parte da corporación e sexa o propio goberno do Courel o que eleve a Xunta as vosas demandas, non? Eso é, despois a Xunta, pois, se o incluye, porque, como te recalcaba antes, non é algo novo, é dicir, non nos estamos inventando nada. Isto, a Constitución española xa fala de protexer as áreas de montaña, hai comunidades como, por exemplo, Cataluña, que xa ten na súa lei interna, ten unha lei para protexer os servicios e afincar a xente na zona da montaña. Bueno, que non inventades nada novo, que é algo que se está facendo en outros lugares, vos pedides que se siga o exemplo aquí en Galicia. Bueno, pois oxalá sexades escoitados polo ben da propia pervivencia das zonas máis rurais galegas. Agradecemoslle a Óscar Carrete, o voceiro de Courel Vivo, que atenderá a chamada de Onda Cero Monforte, e bueno, grazas por estar con nos. Ata a próxima, bo día. Gracias a vos por darnos voz, un saúdo.